auditorio quedábase pequeno para tanto público desexoso de asistir á actuación de ballet e danza moderna que o sábado tivo lugar en Chantada. Pechaba as citas do fin de curso da Escola de Música. En el participaban 90 alumnas de Chantada que amosaron o gran resultado do traballo levado a cabo no curso e que xa lles trouxo varios premios no ámbito estatal. Foi no concurso de Ana Prode onde unha vez máis lograron importantes premios algunhas coreografías. Os grupos convidados de Lalín, Vila de Cruces e Melide tamén foron o mellor complemento para unha tarde de danza. Give it a look. Give it a look.